O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Ola, que tal? Son Pepe Capelán e douvos a benvida a un programa máis a este Recuncho dos Libros, o espazo da Radio Pública Municipal, onde revisamos as novidades que nos ofrecen dende a Biblioteca Pública Enrique Rivera Rouco, da man da súa responsable, Anabel Alonso. Moi boas, Anabel, benvida de novo. Bo día. Vamos a, como sempre, e como xa é habitual neste espazo, repasar cronolóxicamente todas as actividades que nos ofrecedes e comezamos polo luns, que o luns é día de novidades, onde facedes recomendacións tanto para público adulto como para público infantil. Que tedes para este luns? Pois traigo vos, como a sempre, dúas novidades de infantil e dúas de público adulto. Para o público infantil hai un libro de Diego Giraldez para nenos como a partir de 6 anos, 7 anos, que se titula Xulia e as cóxegas das nubes. O libro ten, digamos que, a característica de que está baseado un pouco na experiencia persoal do autor. O autor ten unha filla que se chama Xulia, que naceu antes de tempo e estuvo moito tempo en neonatos no hospital de Vigo, e entón el criou aí unha especie de fábula sobre eso, e un contiño así sobre a cuestión dos nenos que nacen antes de tempo e que teñen como que loitar o doble, no, para salir adiante. Bueno, ten unhas ilustracións maravillosas e eu creo que vos vai encantar. E despois outro libro de infantil dentro desta sección que se chama Busca e Atopa, que na biblioteca ten moito éxito, que arrancara con aquel Wall-E que todos recordamos, non, de onde está Wall-E. Pois en este caso o libro é un libro sobre o Fortnite, o videoxogo, e o que hai que buscar pois son trases, obxetos que teñen relación co xogo, non? E está nesta nova sección que temos de Busca e Atopa. Despois, para o público adulto, traigo vos tamén dúas novelas, unha de Chufo Llorens que se titula Nada sucede la víspera. Chufo Llorens é un autor que na biblioteca ten bastante éxito, escribe normalmente novela histórica e neste caso volve a trasladarnos a Barcelona, que é o espazo habitual das súas novelas, para contarnos unha historia que xira ao redor do Marqués de Soto e da súa filla, pois que empeza a ter relacións con un fillo dunha asistenta da casa que digamos pertence a outra clase social, e digamos que todos eses problemas que suceden, que creo que pode resultar interesante. E despois en literatura galega traigo vos un libro de Alberto Mancebo, que foi premio Manuel Loureiro Rei de novela curta e que se titula Indolente, e que vai un pouco sobre unha distopía un pouco así, que se desenvolve no ano 2041 e vai un pouco así con unha cuestión así como máxica e tal, pero tamén falando do cambio climático e de todos estes problemas que poden suceder, no? Isto do apagón, o que implica perder as comunicacións e perder o suministro eléctrico e todo eso, no? E vai un pouco, xira un pouco en torno a iso. Unha novela de xénero que pode resultar interesante. Moi interesante esa proposta de Alberto Mancebo e tamén esa proposta para público infantil relacionada con algo tan actual como son os videoxogos e algo tan de moda como é o Fortnite. E pasamos agora xa aos martes de cómic, onde dedicades este espazo á novela gráfica e a banda deseñada. Pois esta vez traigo vos un clásico, Los surcos del azar, de Paco Roca, un cómic que levou un montón de premios. Foi premio do Salón de Cómic de Barcelona, premio do Salón de Cómic de Roma, premio Zona Cómic, o sea, ten un montón de premios. É unha historia sobre unha compañía
de republicanos que loitou na Segunda Guerra Mundial e fala un pouco da presencia española na Segunda Guerra Mundial e bueno, a través das memorias de un dos participantes, de Miguel Ortiz, e é un cómic que tuvo moitísimo éxito. Bueno, Paco Roca é un autor que ten moito predicamento e que me parece que resulta moi interesante para botarlle un ollo. E agora xa pasaríamos ao mércores, que é o día que dende a Biblioteca Pública Municipal lle dedicades a poesía con ese entreversos. Pois sí, en esta ocasión escollimos a Jorge Guillén, porque xusto o 6 de febreiro se cumplen anos da súa morte. Este poeta da xeración do 27, que foi Premio Cervantes, o primeiro Premio Cervantes de poesía en 1976, e que se caracteriza por unha poesía moi limpa, moi o que chaman poesía pura, ¿no? Moi cuidada, con unha linguaxe moi cuidada, pero sin moitos adornos, e unha poesía como moi luminosa, moi prefire a luz a escuridade ou o día a noite, ¿no? E creo que pode ser unha lectura interesante. A veces hai que, creo que volver un pouco aos clásicos e retomar esas lecturas, ¿no? E aproveitando, pois eso, que se cumplen anos da súa morte, pois nos achegamos á figura de Jorge Guillén. Pois moi interesante tamén esa proposta poética. E agora xa entramos de cheo no xoves, que é o día que dedicades aquí na Biblioteca Pública Municipal coas vosas actividades aos máis pequenos da casa, co xa clásico xoves na Biblio. Que nos propoñedes para esta semana? Pois esta semana ven a compañía Carballiños, que xa estuvo en algunha ocasión aquí con nós. Ven a facer un espectáculo que se chama Un libro aberto para público familiar, ou sea, para todas as idades, e que mestura, pois, contacontos, títeres, música, algo de maxia, o sea, que un completo, vamos. E creo que bueno, así arrancamos este mes novo de Xoves na Biblio, en esta ocasión na Casa do Peso. Xa volve a súa ubicación habitual, e tamén os xoves aproveitades para facer recomendación de libro máis obra audiovisual, sexa película ou serie, non? Que nos propoñedes? Pois nesta ocasión traémosvos Alias Grace, unha novela de Margaret Atwood, unha autora moi coñecida, moi recoñecida por El cuento de la criada, que tamén ten a súa adaptación audiovisual. E nesta ocasión esta novela, Alias Grace, que se basa nunha historia real dunha inmigrante danesa e digamos que foi condenada polo asesinato do seu xefe e digamos a investigación e todo eso, foi adaptada a unha miniserie de 6 episodios que están ahora mismo a emitirse en Netflix. Entonces, nada, unha oportunidade de recuperar a Margaret Atwood, que sempre é maravilla, e este libro que se lee moi moi ben, e si queredes tamén pois ver a súa versión en audiovisual. Sí, xa é habitual non ver estas novelas. Falabas ti del cuento de la criada, que tivo un grandísimo éxito e que deu a coñecer ao gran público a esta autora con esa distopía tan cercana, porque está sucedendo realmente moi próximo aos tempos nos que vivimos, así que unha moi boa recomendación. E entramos de cheo no venres, cambiamos de mes e cambiamos de autor do mes, non? Pois sí, inauguramos o noso autor do mes de febreiro, que neste caso vai a ser Miquel Santiago, un autor moi coñecido tamén, de novela negra, do País Vasco, aproveitando que temos unha novidade de Miquel Santiago, que Cuando llega la noche, que é unha recopilación de 3 novelas curtas do autor, moi coñecido pola súa triloxía de Illumbe, pero tamén por A última noche entre Morbits, que comentáramos aquí non hai moito, a súa versión tamén en audiovisual, con unha miniserie, no, española sobre esta novela. E a verdade é que é un autor que se lee moi ben, moi doado de ler, e que a xente lle presta moito, o sea que arrancaremos este mes de febreiro contándovos cousas pouco a pouco de Miquel Santiago. Moi ben, Anabel, pois antes de marchar, que che parece se comentamos tamén a actualidade referente ao reto lector, porque cambiamos de mes e vos recomendades ese calendario de ler un dos retos unha vez ao mes, porque se fai máis doado. En este mes de febreiro tamén tedes as vosas propostas para o público que está participando no reto lector, non?
Pois sí, este mes de febreiro as categorías do reto lector para público adulto son ensaio, o sea, calquera ensaio vale unha biografía ou un ensaio científico ou un ensaio de ciencias sociais, e para o público infantil vamos a falar do amor e da amizade. Engaixando un pouco con isto tamén, a parte do reto lector, vamos a poñer os centros de interés deste mes de febreiro ao redor do mundo do amor, e vamos a facer unha cosa que xa fixemos unha vez a ver que tal resulta, que se chama Cita a Cegas. Propoñemos vos que levedes un libro sin saber que libro levades, a ver se xurde o amor con ese libro. Moi ben, pois moitísimas grazas, como sempre, Anabel, un placer que nos contes todas estas novidades que nos ofrecedes dende a Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Nada, grazas a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.